Boas noites. O corpo sen vida dunha muller de 48 anos desaparecida en Outeiro de Rei apareceu hoxe preto do seu coche que se atopaba mergullado no río Ferreira, en Portomarín. Pasadas as 10:30 da mañá, un particular alertou da presenza dun coche mergullado na estrada Luz 612 en Portomarín, á altura do quilómetro 20,5. Os bombeiros de Chantada indicaron que atoparon o cadáver na auga uns 100 metros máis abaixo de onde estaba mergullado o coche. A irmá da muller denunciara a súa desaparición ás 13:45 deste venres e indicou que circulaba nun Opel Astra gris que foi localizado na auga. A Garda Civil investiga as circunstancias da morte desta muller veciña de Outeiro de Rei. A Policía Local de Lugo auxiliou a unha persoa indixente que se atopaba inconsciente dentro dunha casa deshabitada e en moi mal estado ubicada na rúa Salvador de Madariaga. Os axentes acudiron alertados pola educadora social dun proxecto de Cruz Roja. A persoa indixente estaba tirada sobre o lixo e ante a situación os axentes avisaron a unha ambulancia que o levou ata o ULA. Con esta persoa había tamén un can que os policías levaron á protectora para que non quedara abandonado. Tamén axentes da Policía de Barrio de Lugo tiveron que intervir para garantir a seguridade vial ante a presenza de cabalos soltos no polígono das Gándaras. Algúns animais cruzaron os carrís de acceso ao polígono pola rúa Aller Ulloa, poñendo en perigo os condutores. A policía atopou os cabalos soltos sen custodia e, para evitar males maiores, aseguraron o lugar e localizaron a persoa responsable dos animais, a que lle comunicaron que sería citada como investigada por un suposto delito contra a seguridade viaria. Absolven a alcaldesa de Viveiro na causa pola licencia de bestas. María Loureiro xa dixo que pedirá o seu reingreso no PSDG. O xulgado do penal número 1 de Lugo absolveu a alcaldesa de Viveiro, María Loureiro, por outorgar a licenza de ampliación de bestas, así como o resto dos concelleiros Jesús Fernández Cal e Isabel Rodríguez e exedís Rafael Fernández Amor e Olga Méndez, acusados de suposta prevaricación urbanística neste caso. O tribunal asegura que das probas non se pode deducir a existencia de dolo na conduta dos acusados e, ademais, todos deron unha explicación do motivo polo que entendían que a concesión da licenza era legalizable. A maxistrada do penal número 1 conclúe que non se acreditou que concorresen todos os elementos para considerar que houbo o delito de prevaricación do que foron acusados, polo que procede a súa absolución. Ante esta sentenza, a alcaldesa de Viveiro, María Loureiro, expresou a súa satisfacción, dixo que se fixo xustiza e que agora solicitará o seu reingreso no PSDG porque a súa baixa, dixo, foi temporal e provocada polo propio Código Ético do partido. O presidente da Xunta de Galicia e a alcaldesa de Lugo mantiveron esta mañá unha reunión en Santiago de Compostela na que Núñez Feijóo se comprometeu a que a alta velocidade chegue a Lugo. Pola súa banda, Lara Méndez destacou a necesidade de que a Xunta de Galicia cumpra co seu compromiso de construir a intermodal. Presentaremos, espero que nas próximas semanas, o plan director da residencia da terceira idade que queremos construir no municipio de Lugo para que nesta legislatura Lugo teña unha residencia da terceira idade no seu municipio, ademais das infraestructuras de maiores que están funcionando neste momento. Plantexei á alcaldesa unha proposta. A proposta de un acordo entre o Partido Popular e o Partido Socialista para que concretemos que a conectividade de Lugo con alta velocidade sexa a prioridade de Galicia despois da conectividade con Ourense. Creo que se nos poñemos de acordo en priorizar este tramo será máis fácil. Se hai un acordo entre o Partido Popular e o Partido Socialista, o que tamén invitamos a En Marea e o BNG para que Lugo sexa a prioridade desde o punto de vista de tren de alta velocidade e que cada vez que falemos co Goberno Central Galicia fale cunha soa voz de que o AVE a Lugo é imprescindible, de que Lugo non vai en ningún caso aceptar quedar descolgado da alta velocidade, ten o compromiso do presidente da Xunta de defender isto en todos os foros.
En clave municipal, os sindicatos Ágora, Comisións Obreiras, CESIF, CIGA e AFIUSO manifestaron hoxe o seu rexeitamento á proposta da relación de postos de traballo do Goberno local. Así tamén lle pediron ao Goberno local que paralice a aprobación deste documento. Os sindicatos Ágora, Comisións Obreiras, CESIF, CIGA e AFIUSO manifestan o seu rexeitamento á proposta de relación de postos de traballo entregada polo Goberno municipal, por canto non reúne as condicións mínimas exixibles, vulnera dereitos dos traballadores e está sendo levada a cabo cunha premura que impide o seu correcto estudo tanto por parte dos traballadores como dos propios sindicatos, amén de precarizar os servicios municipais. E preséntasenos unha proposta que está moi por debaixo das RPTs existentes noutros concellos de Galicia de igual ou parecido tamaño. Por todas estas razóns, solicitamos que o equipo do Goberno proceda á paralización inmediata da aprobación deste documento. Sobre isto mesmo se pronunciaron hoxe dende Lugo Novo. O seu voceiro Santiago Fernández Rocha dixo hoxe que é mentira que a súa formación presiona o goberno local para que se aprobe este documento de xeito rápido e sen ter en conta aos traballadores. Por iso dixo que se o documento se aproba tal e como está e sen ter en conta as necesidades dos funcionarios, a súa formación Lugo Novo non apoiará os orzamentos. RPT, sí, pero, dende logo, non a calqueira precio. Os traballadores, entendemos, non son, para nós, moeda de cambio. Desmentimos categóricamente que a formación Lugo Novo condicionara o seu apoio aos orzamentos municipais baixo a premisa de sacar con urxencia a relación de postos de traballo. Cando chegamos ao Concello, atopamos que esta administración precisaba correxir importantes desviacións en materia de recursos humanos, que daban pé ao malestar de moitos empregados polos agravios comparativos que se proporcionaban e pola errada distribución dos efectivos nos distintos departamentos. E todo o noso afán foi presionar ao Goberno para que emendara a situación e puxera en marcha unha RPT, que ata o momento non existía nin se lle esperaba. Apostamos por crear a figura da Dirección Xeral porque despois de 10 anos a estrutura existente non fora quen de sacar adiante o documento, grazas tamén ao consentimento da oposición que miraba para outro lado, intentando que os seus tampouco perderan os privilexios que tiñan. Que se comenzase a traballar na RPT foi unha das condicións que Lugo Novo puxo sobre a mesa de Lara Méndez para aprobar os orzamentos que agora están prorrogados. Porque para nós era e segue sendo unha prioridade poñer orde no persoal, rematar coa desorganización e coas arbitrariedades que viñan acontecendo. Os populares creen que a torpeza do goberno local xudicializa a política fiscal e pon en perigo 1.800.000 euros. A edil popular Isabel de Besa dixo isto despois de que se coñecera que o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia anulara a taxa por ocupación de solo que se lle cobra aos construtores. Tras el nuevo varapalo del Tribunal Superior de Justicia de Galicia a la política fiscal y económica del gobierno socialista, el Partido Popular quiere conocer, y por eso así lo preguntaremos en la Comisión de Cuentas, cuáles son los efectos directos y la repercusión económica para las arcas municipales de la anulación de esos 3 epígrafes de la Ordenanza Fiscal 152 que grava lo que es la ocupación de vía pública para temas relacionados con la construcción, como pueden ser pues desde vallas, puntales, instalaciones de protección de las obras en relación a la vía pública, incluso la instalación de plataformas elevadoras, materiales de construcción, contenedores de escombros. Queremos saber, además de esos efectos directos que acaba de anular en esos epígrafes el Tribunal Superior de Justicia de Galicia, si
cabe la posibilidad de que se puedan plantear diferentes recursos a los otros conceptos que se estipulan en esa ordenanza. Quiero recordar que el aprovechamiento especial de vía pública no solo grava estos elementos relacionados con las obras de construcción, sino que estamos hablando de que es la misma ordenanza que grava el aprovechamiento especial para, por ejemplo, la instalación de terrazas, para el tema de vallados publicitarios, las atracciones, ya no solo del San Froilán, sino de cualquier otra festividad, casetas de venta, espectáculos, actividades industriales, y por lo tanto estamos hablando, según los datos que maneja el Gobierno en su previsión de ingresos para el ejercicio pasado 2016, de 1,8 millones de euros recaudados o previstos de recaudar por esta tasa. Es mucho dinero, como decimos siempre, el Gobierno socialista nos sale caro a los lucenses. Os populares tamén criticaron hoxe que o Concello só atenda aos transeúntes 3 horas á semana. A edil popular Mari Teijeiro pediu máis recursos técnicos e tamén máis medios. Denunciamos o feito de que o Concello só de atención directa a persoas transeúntes nun tempo de 3 horas á semana, o que impide que só se poida facer un traballo, que non se poida facer un traballo máis exhaustivo e máis específico para favorecer a prevención, para favorecer o acompañamento e a reinserción social deste colectivo. Ao tempo que se está a restar capacidade á traballadora social que leva a atención deste servicio específico, xa que teno que facer a maiores dos casos que ten que atender pola zona que lle corresponde. Dende o Grupo Municipal do Partido Popular entendemos que é necesaria a implantación dun servizo específico que atenda a población en risco e a población en exclusión social, que dispoña dunha maior dotación de recursos técnicos e de servizos para traballar con esta poboación, traballar a reinserción desta poboación. Por último, tamén temos que decir que non é unha circunstancia que tamén preocupa a sociedade. De feito, había unha proposta, un veciño trasladou a mediados de decembro á Comisión de Reclamacións e Suxestións unha proposta nesta liña. A maiores, queremos tamén recalcar a incoherencia de que os transeúntes, as persoas que fan uso do fogar de transeúnte, teñan que ir a buscar os vales de pernoctación á comisaría de policía que está en San Fiz, a unha distancia bastante grande co que é o fogar de transeúnte, e incoherencia cando se asigna o Centro de Servizos Sociais de Atención para ese colectivo, Uxío Novoneira, e se asigna por proximidade ao centro do fogar de transeúnte, co cual entendemos que debería habilitarse unha oficina, algo que xa reclamamos en numerosas ocasións dentro do Partido Popular, unha oficina de atención de policía local máis próxima ao centro. Isto foi todo polo de agora, pero voltamos nuns minutos con toda a información deportiva, así que non se a perdan. Boas noites. A Gran Muralla, unha das sete maravillas. Tanta muralla, e resulta que rematastes 13 séculos despois que a nosa. Menos lobos, que aquí non pintades nada. Poida que en colores non veñamos pintando dende hai séculos, pero sen dúbida, de pintura sabemos un chisquiño. O si que vos tomades as cousas con calma, máis de 2000 anos, mi madriña. Este domingo, o circuito do Río Rato acollerá unha nova proba do Corre con Nós. Dende o Concello de Lugo agardan unha participación de 1000 atletas. Hai unha nova carreira de Corre con Nós que terá lugar o vindeiro domingo a partir das 12 da mañá no Paseo do Rato.
Bueno, pois estamos, sí que é verdade, moi satisfeitos ca participación das anteriores. Hai 2.750 personas inscritas para todo o circuito e nesta, pois, esperamos, agardamos ter un mínimo de, por encima de 1.000 personas que participan, non? Agardamos que faga bon tempo, o entorno é extraordinario. E, efectivamente, esas novedades que introducimos este ano, bueno, pois, para dar un pouco máis de dinamismo e para, creemos que, bueno, pois, mellorala, non? Pois parece que foron do agrado dos corredores, porque temos en concreto no tema de familias hai 80 familias inscritas participando e no de colexios temos 29 colexios da cidade inscritos. Por tanto, bueno, parece que estas novedades foron ben aceptadas e estamos moi satisfeitos, non? A partir das 12 do vindeiro domingo será a primeira carreira das categorías inferiores, ás 12:40 a última de adultos, e habrá que cortar o tráfico dende a Tolde de Castilla hasta a carretera de Fonsagrada, pois dende as 9:30 da mañán hasta máis menos a 1:30 da tarde, non? Animamos aos lucenses a participar, a disfrutar do entorno, esperamos que o tempo nos acompañe e ali nos veremos. Isto foi todo por a nosa parte, pero poden seguir informados a través do xornal El Progreso e do portal do grupo El Progreso galiciae.com. Que teñan moi boa fin de semana. Vémonos o luns. Boas noites. Gran Muralla, unha das sete Tanta muralla, e resulta que rematastes 13 séculos despois que a nosa. Menos lobos, que aquí non pintades nada. Poida que en colores non veñamos pintando dende hai séculos, pero sen dúbida, de pintura sabemos un chisquiño. Iso sí, a vosa é máis longa. A muralla, digo.